O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. A conselleira de Medio Rural e do Mar, Rosa Quintana, asegurou no Parlamento que a Xunta presentou alegacións contra a posibilidade de prohibición do xeito como arte de pesca no eido da Unión Europea, no momento oportuno. A titular de Mar respondía así aos grupos da oposición, que acusaban de estar enganando o sector. A Xunta presentou alegacións contra a posibilidade de prohibición do xeito como arte de pesca no eido da Unión Europea no momento oportuno, consonto o procedimento decisorio comunitario establecido e apuntando contra esta medida cando debía facelo, que no momento da chamada codecisión, procedimento de decisión que involucra ao Consello e ao Parlamento Europeo. Rosa Quintana tamén sinalou que a Xunta non ten competencias para permitir faenar o sector do xeito en augas interiores das rías para que poidan seguir pescando sardiña, en contra da opinión que viñan demandando dende a oposición nas últimas semanas. Segundo ela, tan só se ten capacidade sobre a súa ordenación e xestión, pero a limitación das capacidades pesqueiras son competencia da Unión Europea, tanto en augas exteriores como interiores. A espera dunha nova reunión da Comisión de Pesca da Unión Europea, na que se decidirá o futuro do xeito, quen se mostrou moi esperanzado foi o eurodeputado socialista José Blanco, quen asegurou que o problema para o sector desta arte de pesca tradicional está resolto, xa que dende Bruselas non se vai a aceptar a súa prohibición. Blanco facía estas declaracións despois de manter varias reunións nos últimos días no propio Parlamento Europeo, con membros da Comisión, como é o caso da italiana Renata Briano ou o propio presidente Alain Cadec. Na súa comparecencia no Parlamento ante unha pregunta da oposición sobre o servizo de gardacostas, a conselleira destacou tamén o esforzo que está a levar a cabo a Xunta na loita contra o furtivismo, que se puxo de manifesto cos datos dos 8 primeiros meses deste ano, nos que o servizo de gardacostas realizou unhas 10.500 inspeccións, que deron lugar a 2.800 actas de infracción. Creo que o balance que poderíamos facer sobre a amplia labor que se está a desenvolver na loita contra o furtivismo podería levar nun primeiro momento o cualificativo de positivo. Si ben eu creo que non me vou a dar por satisfeita na mentras exista no noso mar e nas nosas costas alguén que incumpra as normas e poña en risco o futuro dos nosos profesionais do mar. Esta lacra do furtivismo, como vostede ben decía, afecta non só aos profesionais, senón a toda a sociedade e, polo tanto, creo que toda a sociedade ten que axudarnos a vencer esta lacra. Os mariscadores da Confraría de Pescadores de Noia viviron con incertidume este pasado martes o peche dos seus bancos marisqueiros, debido a que se detectou un aumento dos niveis de toxina no berberecho. O Cabildo tomou esta decisión despois de comprobar as análises realizadas polo laboratorio privado que traballa para o pósito. Onte realizouse un análisis nun laboratorio privado de berberecho. Tuvemos os resultados sobre as 7:30 da tarde. E dou un valor positivo, un pouco alto. Entonces, ante esta situación, pois o Cabildo da Cofradía decidiu parar de forma cautelar a extracción hasta que se aclare esta situación, teñamos os resultados de Integmar e tamén outro novo análisis do mesmo laboratorio. Estamos á espera de que nos informe o Integmar. Non sabemos cal vai ser a evolución estes días aínda, porque non temos aínda información. Toda a ría está abertos os infaunales, están abertas as bateas neste momento, entonces é unha situación así un pouco extraña, pero dado que hai ese análisis positivo temos que asegurarnos de que todo está ben.
Un día despois, a normalidade volveu á ría de Murosnoia. Os mariscadores retomaron xa o mércores a actividade, despois de que os resultados das novas análises realizadas tanto polo laboratorio privado que traballa para a Confraría Noiesa, como tamén polo Intecmar, resultaran favorables. De aí que o Pósito decidira volver a abrir as súas concesións. A nova foi acollida con gran satisfacción polos máis de 1000 produtores que traballan na extracción do berberecho, que deste xeito puideron seguir coa súa actividade. O sector do mexillón galego está a pasar un dos seus peores momentos. Así de contundente se amosaba o presidente do Consello Regulador do Mexillón de Galicia, Francisco Alcalde. O reiterado das mareas vermellas dos últimos tempos ven a empeorar unha situación xa de por sí ben negativa. Se lle sumamos a fraude do etiquetado, sumámoslle tamén ao que é a situación, o contexto das últimas mareas vermellas, non? Un ano 2013 moi intenso, moi duro para todo o sector, un ano 2014 tamén con un par de grandes peches, ainda hai poucos días que está remitindo estes episodios. Se iso sumamos, pois, dentro do contexto de crise actual que tamén que estamos pasando todos, e se iso lle sumamos, pois, a desorganización tamén que existe no que é no sector produtor, pois a consecuencia lóxica é que a situación é moi mala, non? Está claro que non se está vendendo moito mexillón, se non se vende mexillón non se cobra, hai unha falta de liquidez nas empresas, e iso o que está levando o que é un empobrecemento de todas as comarcas. Alcalde asegura que desde que se liberalizaron os aranceis no 2007 comezou a entrar mexillón doutras orixes de xeito masivo, como é o caso do chileno. Os produtores galegos perderon de vender 100 millóns de kilos de mexillón ao ano. É moi sencillo, se antiguamente un 60% do produto do mexillón galego iba con destino á industria transformadora, principalmente hoxe en día solamente vai ao redor dun 30% desde 183 millóns de kilos, pois que o restante, o 70% vai con destino ao mercado do fresco, e que entonces aí o que se produce é unha sobreoferta de produto, e ao producirse unha sobreoferta o que hai é unha caída de precios. O presidente do Consello Regulador volveu a alertar sobre a fraude no etiquetado de moito mexillón que se vende no mercado europeo como se fose galego. Neste senso pide maior control por parte das administracións. Pero contra todos eses fraudes que che comentei antes, realmente quen ten que actuar pois é a propia administración, que é realmente quen debe de velar polos intereses dos consumidores e máis polos intereses dos sectores estratégicos de Galicia. E por iso se debía de deixar un pouquiño de tanta pasividade e actuar contra todas estas empresas que están colocando produto fraudulentemente no mercado. A gran ferramenta que conta o sector para diferenciar o produto galego do foráneo é para a alcalde a denominación de orixe protexida, un marchamo de calidade que cada día é máis empregado polos empresarios viticultores galegos. Cando nós entramos hai 4 anos, non había ninguna empresa certificando con denominación de orixe protexida. A día de hoxe, xa son 34 as empresas que están certificando con DO, 19 transformadoras e restantes depuradoras, non? É dicir, está habendo un cambio sustancial. É moi importante e estamos facendo desde logo moito de respetar. Unha DOP que de pouco vai a servir se non se protexe o produto autóctono de episodios de desprestixio como foi a presunta incautación de metilo galego en mal estado en Francia. O que sí foi bastante, problemático e perjudicial o que é para a imaxe do mexillón de Galicia foi a última gran alerta que houve en Francia, non? E realmente nos sorprendeu a nós mesmos, porque eu falando cos exportadores que colocan a mexillón, realmente onde se creou o problema foi aquí en Galicia. É dicir que, se houve... porque xera alarma, pero realmente alá prácticamente pasou inadvertido. E todas esas acusacións, a veces temos que ter un poquinho máis de información, pois a hora de leválas a cabo, porque temos que ser precavidos a que Francia consume máis de 20 millóns de kilos anuales de mexillón galego, entonces temos que ser un poquinho máis precavidos. O outro gran problema ao que está a facer fronte o sector é as reiteradas mareas vermellas. Francisco Alcalde reclama maior investimento en investigación para ser quen de predecilas.
pois é, desde logo, dotar o que é o propio laboratorio do Consello Regulador dos métodos, do material necesario para investigar, porque solamente investigando o propio sector lle atoparemos as solucións, non? E penso que é moi necesario invertir na investigación. E como xa ven sendo habitual nos últimos tempos, o principal hándicap dos mexilloeiros é a falla de unidade. Alcalde aboga por reunificar este sector que a día de hoxe emprega en Galicia 8.500 persoas de xeito directo a máis doutras 7.000 de xeito indirecto. Pero esta labor de xuntar os produtores, depuradores e transformadores deberá facela outro. Francisco Alcalde non se presentará ás vindeiras eleccións no seo do Consello que terán lugar a 1 de decembro. Malia facerse a un lado para deixar entrar novas caras con novas ideas, Alcalde entende que xa nestas votacións deberán mudar as cousas comezando pola participación. Realmente é unha pena que non poida participar o resto do sector porque a lei non lle permite ou non estará ao corrente nas cuotas, non? Esperemos que eso, que cunha nova volta de diálogo que ten que pasar todo o mundo polo Consello Regulador, ten que pasar toda a produción, e ten que pasar o que é a depuración, a transformación, é dicir, todo o sector que realmente ten interés no mexillón de Galicia, non? Porque ao final só temos un objetivo, e o objetivo principal é poder deixar isto para, que haxa futuro realmente no sector, que sea unha actividade, continuar que sea unha actividade estratégica e rentable, non, para Galicia. Nestas eleccións escolleránse os novos 12 vocais do Consello Regulador do Mexillón, 6 produtores, 4 depuradores e 2 persoas procedentes da industria transformadora. O voceiro de pesca do Bloque Nacionalista Galego, Daniel Rodas, presentou unha emenda no Parlamento de sustitución a unha proposición non de lei do Partido Popular co fin de iniciar unha campaña xenérica de promoción do mexillón. Segundo el, a única mención legal á orixe galega do mexillón, incluso en conserva, é a DOP Mexillón de Galicia, tal e como se desprende da normativa europea sobre a protección das propias denominacións. Para Daniel Rodas, a proposta do PP pretende enganar novamente o sector, criticando o feito de que por 2 veces o Partido Popular rexeitara en comisión a solicitude do Consello Regulador para presentar informes en Bruxelas antes do 21 de decembro para mellorar a etiquetaxe e evitar o fraude ao consumidor con mexillón de importación. Todas estas alusións á orixe galega infrinxen a normativa europea, segundo el, e se a Xunta de Galicia pretende facer unha promoción con alusión a mexillón galego, sen que vaia identificada coa DOP Mexillón de Galicia, será irregular e contribuirá a crear máis confusión ao consumidor, favorecendo intereses que nada teñen que ver co noso modelo productivo. A Consellería do Medio Rural e do Mar convoca 10 novos permisos de explotación para o marisqueo a pé, para o exercicio da actividade extractiva no ámbito territorial da Sociedade Cooperativa Galega Ría de Arousa, con sede en Abanqueiro, no concello de Boiro. O ámbito territorial desta sociedade abarca dende Punta Portomouro ata Punta Pedrarrubia. Estas novas incorporacións son unha mostra máis da aposta da Xunta pola xeración de actividade e o incremento dos postos de traballo para a incorporación de xente nova ao marisqueo. As solicitudes poderán presentarse nas oficinas de rexistro da Xunta de Galicia, nas oficinas de correos ou no resto de lugares indicados na Lei de Réxime Xurídico das Administracións Públicas e do Procedemento Administrativo Común. Unha vez rematado o prazo de solicitude, a Consellería de Medio Rural e do Mar procederá á súa valoración. Cabe lembrar que todas as prazas convócanse despois de comprobar a súa viabilidade nos informes técnicos e sempre tendo en conta a compatibilidade e sustentabilidade dos recursos e criterios socioeconómicos. A Confraría de Carril reclama unha reunión previa ca Consellería do Mar para falar da ampliación da lonxa. A infraestructura actual consta de 356 metros e eles calculan que a nova precisa de 1.500. A máis, exixen que a disposición dos mesmos sexa en horizontal, ou en forma de palacito, ou ben botando man de parte da Alameda se fai falla. Desbotan a proposta da rula en vertical e reclaman ter voz á hora da realización do proxecto. Falamos de 1.200.000 euros en números redondos do presuposto que a Consellería ten para abordar a lonxa de Carril. Bueno, nos últimos 10 anos, a Cofradía lle pagou a Portos 1.173.436 euros. Que lle pagou a Portos, o que lle costa a lonxa a Carril. Si
non é un negocio para Portos ou para a Consellería que vai se Dios se o diga. Nos últimos 10 anos. Pregúntome, é que ten que ser en vertical porque a Consellería ou quen sexa ten intereses particulares en que se falla en vertical, en que Carril non salga do atolladero no que nos meteu nos últimos anos a política da Consellería, que fai sospeitar moitas cousas. En virtude destes cartos que producen e pagan en taxas e impostos, reclaman unha lonxa axeitada ás súas necesidades e consensuada co opósito. Facer unha lonxa que non sirve para nada, gastar 200 millóns das antiguas pesetas, entendemos que se pode facer unha cousa como Dios manda, entendemos que se vai a amortizar e entendemos que merecemos un respeto e por lo menos reunións, consenso, que a Consellería, que nos escoite e que non é de recibo que lle mandemos unha solicitud de reunión para este tema e que antes de reunirse con nós, pois que nos manden uns impresos de aceptación do proxecto deles. Villanueva, na súa liña, carga contra o Departamento Autonómico por entender que non traballaron dabondo neste tema e agora nin lle deixan opinar sobre o que precisan na nova rula. A Consellería tuvo bastantes anos, 5 anos como mínimo, para haber feito os deberes. A Consellería non fixo ni siquiera unha memoria como Dios manda. Das necesidades. Non hai unha memoria que diga, pois mira, Carril ten esta necesidade, hai tantas familias que viven directamente de todo isto, hai un estudio feito que diga que tantos kilos por metro cuadrado, non hai nada, solamente se justifica como se vai a facer a obra e canto costa. Aseguran que se non lle construen a rula que precisan terán problemas nun futuro próximo á hora de comercializar os seus produtos. Neste punto, Villanueva deixa caer a sospeita que podería haber intereses ocultos ou especulacións para que a confraría de Carril lles vaya mal adrede. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. A responsable de innovación de Enclave Formación, Judith Hernández, comezou a charla que tivo lugar onte no Auditorio de Rianxo sobre a innovación tecnolóxica na pesca. Os obxectivos destas xornadas son mostrar aos asistentes as diferentes liñas de innovación no sector pesqueiro, algo vital para o desenvolvemento e promoción deste sector primario tan importante na provincia e na comunidade. Os temas que abordaron na charla foron dende as alternativas de produción acuícola ata as técnicas innovadoras nas zonas de marisqueo. Entre os conferenciantes podemos destacar a presenza de José Manuel Fernández de Profer, que tratou o tema do cultivo da ameixa na batea, e José Alcalde de Talleres Mardous, que se centrou na innovación nas zonas de marisqueo. No ano 2005 nos vimos dunha familia que temos bateas de visión de toda a vida. Entón, os tres irmáns, pois, tamén quisemos seguir con esa actividade, sendo produtores de misión. Entón, no ano 2005, pois, decidimos un pouco diversificar a actividade, non só depender do misillón, facer outra cousa, digamos, nova ou, aunque non fora nova, pois non depender só do misillón. Entón, no ano 2005 constituímos con a Mesa Fernández SL e compramos un parque de cultivo da mesa en Carril, un parque de 2.000 metros cuadrados. Entón, aí ven un pouco o tema todo isto que os vou a falar. Ao comprar o parque de cultivo, para nós era unha cousa totalmente novedosa, que traballábamos no mar, conocemos os parques, bueno, sabemos como é, era novedosa o traballo nele. Pero o que máis nos sorprendeu a hora de empezar a actividade no parque é que, claro, facía falta comprar semilla da meixa. Entón, aquí en Galicia non había unha semilla bastante ou non había semilla para botar no parque. Co cual, a primeira semilla que botamos no parque foi japónica, que veu de Italia. E a segunda semilla que botamos no parque foi babosa, que trouxemos de Portugal. Iso fixamos nós, pero era o que se estilaba en Carril facer. Entón, un pouco dábanos rabia, porque claro, sendo aquí en Galicia, o parque en Galicia, tener semilla do outro lado, pois dábanos un pouco a rabia. Tamén é verdad que había ou hai criaderos que fan semilla da meixa aquí en Galicia, pero non chegan unhas tallas
tan grandes como neste caso que viña de Italia ou Portugal, unha talla moi inferior, de 9-11 milímetros ou incluso menos, que a hora de sembrar nos parques pois non ten tanto éxito como unha mesa máis grande. Entón, visto a necesidade que había de semilla, aproveitando un pouco a experiencia que temos no traballo de misión das bateas, pois decidimos ponernos en marcha a ver se cultivábamos a mesa batea. Entón, bueno, pois pusémonos en contacto con un biólogo para ver como se podía atallar para facer o cultivo da mesa batea. Ao final desta exposición tivo lugar un coloquio cos asistentes sobre os temas tratados, que puxo fin a esta xornada sobre pesca. Portos de Galicia leva 2 anos experimentando ca xestión por lotes do mantemento de instalacións eléctricas dos seus portos. A adxudicación do contrato de mantemento único saiu a subasta en 7 lotes e xa está a dar uns resultados máis que satisfactorios. O promedio do aforro destes últimos 12 meses ascende ao 64%. Durante o último ano conseguimos acadar un aforro do 64% en base a esas tarefas de conservación e mantemento. Si hasta o ano 2012, antes da entrada en funcionamento deste contrato unificado, o promedio de custe por actuación de reparación eran 1.300, casi 1.400 euros, esa cantidade foi descendendo no ano 13, que é o primeiro de vixencia deste plan, a 672 euros, promedio custe promedio actuación, e durante o ano 2014 a 498 euros. A posta en marcha deste servizo supuxo o mantemento regular de canalizacións, cadros xerais, acometidas, alumeados e dispositivos dos 122 portos galegos de titularidade autonómica, a máis dunha maior celeridade e menor custe nas súas reparacións. O gasto dos últimos 12 meses foi de 321.890 euros para un total de 646 actuacións. Tomando como referencia os 4 anos anteriores ao ano 12, eran 1,5 millón de euros distribuído en 1.148 actuacións, que era cando daba este porcentaxe de aforro do 64%. Ante a constatación de tal aforro no gasto, este ente, dependente da Consellería do Medio Rural e do Mar, vai a ampliar este sistema de contrato único de mantemento tamén para os pantaláns e infraestructuras aboiantes. Nos próximos meses pretendemos, desde logo, sacar novos concursos que axudiquen esa prestación dese servicio de conservación no que son instalacións flotantes. Lóxicamente, nos en 122 portos que temos, pois hai moitísimos pantaláns, a veces os utilizados polo sector profesional, pero outros tamén pola náutica, nos que non están, digamos, concesionados, nos que xestiona directamente o ente público. Queremos facer á vista do bo resultado que supuxo a posta en marcha deste sistema, en este caso nas instalacións eléctricas. A Consellería de Medio Rural e do Mar coordinará a estrategia da Xunta de Galicia e as autoridades portuarias da comunidade para impulsar a aplicación da I+D+I ás infraestructuras portuarias. Así se acordou esta semana na reunión presidida por Rosa Quintana, na que tomaron parte tamén os presidentes das autoridades portuarias de Ferrol, A Coruña, Vilagarcía, Marín e Vigo, así como tamén o de Portos de Galicia. Os máximos responsables do sistema portuario galego ratificaron neste encontro o seu apoio ao proxecto Smart Ports, portos intelixentes, que se presentará ás próximas convocatorias europeas de financiamento para accións de I+D+I. Esta proposta pasa pola definición e procura dun modelo de infraestructuras e xestión portuarias baseado na innovación tecnolóxica, de cara á xeración de valor engadido ás actividades que se desenvolven nos peiraos de titularidade autonómica. De cara á execución desta proposta, a Consellería de Medio Rural e do Mar encabezará a candidatura galega aos programas europeos destinados ao impulso da innovación tecnolóxica, defendendo este proxecto que se basea na modernización técnica das dársenas.
A través desta dotación preténdese consolidar a liña de traballo na que se ven avanzando ata de agora, en relación á planificación e xestión sostible das dársenas, e dar un paso definitivo para a plena integración dos portos autonómicos nas cadeas loxísticas e intermodais. Fai xa un ano da presentación do proxecto Horizonte 2030 que ten por obxectivo a promoción do sector mexilloeiro. Durante todo este ano realizáronse unha serie de actividades co fin de desenvolver o seu obxectivo e mellorar a imaxe do mexillón. Este proxecto xa fai un ano que fixo a súa presentación e durante todo este ano 2014 se realizaron unha serie de actividades para ir desenvolvendo o seu obxectivo. O obxectivo deste proxecto é realmente promocionar o sector do mexillón e o mundo do mexillón. Xa fai un ano comentábamos que este proxecto era un proxecto bastante ambicioso porque non simplemente era unha campaña de promoción do mexillón, sino que iba bastante máis alá, iba a confluir con unha serie de entidades e de sectores, como a parte do propio sector do mexillón, entidades da administración, da universidade, entidades docentes, entidades empresariais, para, de alguna maneira, entre todos, aportar coñecementos e conseguir acadar esa promoción do produto. Algúnas das actividades que se realizaron foron o primeiro foro da acuicultura, no que participaron empresas e entidades que pertencen á administración pública, un campus mariño destinado a familiares de persoas que traballan no sector pesqueiro e actividades en colaboración coa Asociación Ámbar. Ata agora traballaban con distintos grupos ou sectores sociais, algunhas delas foron con colectivos de persoas con algún tipo de discapacidade, en concreto coa Asociación Ámbar, que foi unha das entidades que presentou un escrito de apoio á memoria de solicitude inicial do proxecto. Fixéronse actividades con eles, sobre todo actividades de campo, actividades de intermareal en praia para ver como se cría o mexillón na rocha e de onde se quita a semilla antes de ir ao seu cultivo na batea, por exemplo. Fixéronse visitas de educación ambiental tamén con Ámbar ao Parque Nacional das Illas Atlánticas, concretamente a Illa de Cortegada, que é un espazo que non coñecían e que é tamén un espazo natural protexido que temos aquí na Ría de Arousa e que dentro da memoria do proxecto tiña un especial interese polos valores non só culturais e naturais que ten, sino tamén por todo o que pode aportar ao que temos, aos contidos que temos contemplados dentro do proxecto. Dende o mes de novembro ata xuño de 2015 terán lugar unha serie de novas accións, como por exemplo a Semana da Ciencia, xornadas de experimentos e xogos da ciencia co fin de chegar o cultivo do mexillón aos eslabóns máis baixos. O Concello de Muros procederá nos próximos días á entrega ao Club de Remo Muros dun local nas instalacións municipais de Sel para que poidan ser empregadas por esta entidade deportiva. As necesidades actuais do Club de Remo Muros, que non dispoñía dunhas instalacións axeitadas para desenvolver a súa actividade, foi unha das razóns que levou o Executivo muradán a asinar un convenio de colaboración coa entidade. O Concello xa está a realizar as reformas necesarias nas instalacións para poder entregarllas ao club canto antes. Vamos a cederlle o uso de parte das instalacións da antigua fábrica de Sel, precisamente onde están os vestiarios e onde está o foso, porque creemos que a ubicación que ten actualmente ese clube de remo non é adecuada e, bueno, pois vamoslle ceder esas instalacións. Xa están a facer as reformas necesarias para poder utilizalas. Segundo informou a propia alcaldesa Caridad González, dende o Concello estáse a apostar forte polo deporte e pola colaboración cos clubs locais. Actualmente o Executivo muradán está a estudiar tamén a posibilidade de sacar unha concesión para que unha empresa poida ofertar actividades relacionadas cos deportes náuticos. Seguramente co tempo estamos estudiando facer unha concesión de parte do resto do edificio para que se podan dedicar esas instalacións a outro tipo de deportes sempre relacionados co mar. Estamos estudiando facer unha concesión a unha empresa que xa se dedica
a ese tipo de deportes que xa este verán estuvo en Área Maior, e a ver se conseguimos que durante todo o ano siga dando ese tipo de cursos e esa formación aos nosos veciños non só de Muros, sino de toda a comarca, porque esas instalacións que vamos a ceder e que están aí, creemos que son fundamentais para ese tipo de deportes. Tanto veciños como autoridades quixeron formar parte da inauguración que tivo lugar o martes pola noite no Auditorio de Ribeira dedicado a Santa Isabel, que coincide cos 100 anos da súa construción. A edil de Cultura, Elvira Pisos, quixo contar unha pequena parte da historia desta embarcación aos asistentes que non deixaron libre unha butaca do Auditorio Municipal, destacando a presenza do capitán marítimo de Vilagarcía, o director do Parque Nacional das Illas Atlánticas e familiares de algúns dos que viviron a traxedia. A comisaria da mostra e a responsable do Museo Municipal, Pilar Casas, conmocionou o público co seu discurso, no que quixo agradecer un a un o esforzo que fixeron para que esta exposición se puidese levar a cabo. Pilar leva dende maio de 2012 traballando na organización deste acontecemento, con investigacións en diversos lugares de España. A idea surxe xa fai 2 anos e medio, desde que José Parada, neto dunha das heroínas de Sálvora, Josefa Parada, donara ao museo unha das medallas que lle fora outorgada a súa avoa a raíz dos seus actos de heroicidade a noite do naufraxio. Hai un pouco empecé a traballar no tema, a pensar que era un tema con suficientemente tirón e profundidade como para que dera de sí para facer unha boa exposición. Sí, a verdade é que sí, foi un traballo laborioso, de seguir pistas a través das distintas fontes as que iba obtendo, ben fora de prensa ou fontes de arquivo, que me iban proporcionando pequenas pistas de quenes podían ter algo que ver ca exposición e que desde logo que quisisen contribuir á mostra. De feito, hai un pouco de pezas que proceden de distintas partes, non só de Galicia, sino tamén do resto de España. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, tamén quixo agradecer a axuda de todas as persoas neste proxecto e asegurou que esta exposición é o acto cultural máis ambicioso que se desenvolveu no Concello de Ribeira, polo que a pretensión do Concello é que a mostra quede con carácter permanente na illa de Sálvora. O naufraxio do Santa Isabel aínda hoxe esperta un especial sentimento entre os veciños do municipio. O tratarse do maior naufraxio ocorrido nas súas costas e sobre todo pola atitude heroica dos veciños, concretamente das heroínas de Sálvora. A traxedia tivo lugar a noite do 2 de xaneiro de 1921 xunto ás rochas do Faro Vello da illa de Sálvora, no que morreron máis de 200 persoas. A exposición trata de ofrecer un percorrido cronolóxico desde a historia da construción do buque, que comenzou xusto fixo onte 100 anos, o 28 de outubro de 1914, coa posta da quilla. E, temos 3 seccións claramente definidas, unha que fala desa historia da construcción do barco, unha zona que fala do que foi en sí o naufraxio, e despois unha terceira sección que o que recolle son todas esas mostras, esos recoñecementos aos heróis e as heroínas de Sálvora. Todo baixo unha colección de pezas que formen máis dun centenar, entre ferramentas de construción naval, maquetas, cartas e documentacións sobre planos do barco orixinais, así como parte dos obxetos que foron recuperados do barco. A exposición, que leva por título O Santa Isabel, Emigración, Traxedia e Heroísmo, está dividida en 3 seccións na que se poden observar cartas e planos orixinais dos barcos, ferramentas que se utilizaron para a súa construción, xogo de cubertos, maquetas e unha recreación en escala real do camarote dun barco. O que se propón é un percorrido pola historia do barco, dende a súa construción, pasando polo naufraxo, ata cando se lles notifica a varios veciños da illa de Sálvora o ingreso no orden civil de beneficencia e a concesión da cruz de terceira clase polo seu heroico comportamento no naufraxo deste vapor. Destacar a mención especial de Luís Cebreiro, o segundo oficial do Santa Isabel, que decidiu non subir o bote salvavidas para non desestabilizalo e foi capaz de chegar nadando ata terra. O alcalde de Ribeira anunciou que tanto o nome de Luís como das 4 heroínas identificarán os 5 hórreos que acaban de ser restaurados en Sálvora. Salientar tamén o óleo de José Seijo, que permanecía no Centro Galego de Avellaneda en Argentina e actualmente esta obra de arte de primeiro nivel encóntrase no Concello de Ribeira.
A exposición sobre a historia do Santa Isabel está calando forte entre os veciños da comarca. Na primeira xornada da mostra que tivo lugar o mércores asistiron máis de medio centenar de persoas. Recordar a todos os que aínda non puderon disfrutar desta exposición que estará aberta de luns a sábado ata o 30 de maio de 2015. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.